A acumulación de precipitacións durante semanas unida ao baleirado da presa do Tambre coincidindo coa baixa mar tivo como consecuencia a alta mortaldade de marisco en Testal. No banco da Misela, na zona onde traballan as mariscadoras a pé, estimase que morreu máis do 70% do berberecho e o 20% da ameixa, mentres que as concesións da flote resultaron menos afectadas. Aí no banco da Misela a pé, onde é máis en seco, pois hai o 70 ou 80% do berberecho morto. A ameixa hai sobre un 20% aproximadamente. En cambio a flote temos un 20% aproximadamente de berberecho e un 15% así de ameixa. E bueno, facerse fixo daño, moitas borrascas, a verdade se dita, moitísimas borrascas, pero tamén nos sentimos perjudicados que non hai un protocolo aí na empresa do Tambre, de Naturgy, que embalsa moita agua e nos solta en baixa mar. As máis grandes cantidades de agua, vamos dicir. Nós queremos que solten máis enchendo o mar e pleamar, porque se hai unha mistura de agua salada con agua dulce e non tanto na baixa mar, que solten menos na baixa mar e máis na pleamar. A este respecto, os patróns maiores das 4 confrarías da ría de Muros Noia veñen de manter unha xuntanza na que acordaron volver a insistir ante a Xunta de Galicia sobre a necesidade de establecer un protocolo de baleirado de encoros que levan anos reclamando. Hai sobre ano e medio tivemos unha reunión co conselleiro, con directiva de Naturgy, Aguas de Galicia, as 4 cofradías, e quedou un papel mollado, nin unha cousa nin outra. Sabemos aquí os efectos que fai, que nos morreu un 60-70% do berberecho a pé. Se houbera un protocolo non iba a morrer un 80, morrería un 50 ou un 40, todos sabemos que hai moita agua. Con esta situación, a agrupación de mariscadoras a pé vai celebrar unha asamblea para decidir se pechan ou retoman a actividade. O colectivo da flote volverá ao traballo a principios de marzo, coa vista posta no ceo. Van facer unha asamblea a pé das mariscadoras e dos mariscadores, se cerran ou non, a ver, van ter unha asamblea. Os da flote, a ver, se non hai máis riadas, pois iremos traballar, porque hai xente que o necesita, iremos traballar porque hai pouca mortandade, non? A ver se non veñen máis borrascas.